O Santiago Futsal xoga mañá o penúltimo partido desta temporada e o derradeiro na súa casa no multiusos de Sar. Desta maneira, os de Santi Valladares queren despedirse da súa afección con boa imaxe e a poder ser con vitoria. Reciben o Peñíscola, o 8º clasificado. Quedan 2 xornadas para rematar a Liga e o obxectivo para este final de temporada no Santiago Futsal é acadar a 10ª praza. Mañá intentarán gañar o 8º, o Peñíscola. Ademais, queren despedirse do multiusos de Sar cun bo partido. Todos os partidos na casa son especiais, pero o que si é certo é que sendo o último, pois queremos brindarlle a afición un bo partido e se ven acompañado dunha vitoria, pois moitísimo mellor. Iso si, o Peñíscola non é un rival calquera, como apuntaba o adestrador Santi Valladares. É un equipo revelación, a verdade, xunto con Jaén é un equipo revelación, non? A verdade é que ten un equipo que non ten un xogador que sea un 10, unha estrela pero sí que ten xogadores de 8 ou 9 moi regulares, non? Calquer cambio que faga, pois non se nota. Ten cuartetos moi equilibrados. Si que temos un bo recuerdo do partido dali, que poucos partidos perdeu na casa, non? Un foi con nós. A verdade é que tamén o ano pasado eles viñeron aquí e cando nos estamos clasificar para o playoff, pois nos meteron 5, non? Se vai ser un partido bonito, porque practica un futsal bonito e nos queremos vendarlle un partido bonito a afición. Preguntado pola motivación dos seus agora que non se xogan nada, Santi está moi orgulloso dos seus pupilos. Eles mesmos son a propia motivación. Eu recurro ao adestramento de onte. O de Antonte, foron espectaculares. Non damos crédito todavía ao que vimos onte, por exemplo, no adestramento. Parecía que acabamos de empezar a temporada e que estaba xogando posto. Con eso xa te digo todo, creo que queda contestada a pregunta. O último encontro será a próxima semana na pista do Palma Futsal. Tras finalizar a liga regular, o equipo seguirá traballando durante todo o mes de maio en Santiago.